a leucemia. É o cáncer máis común. Pero que, gracias aos médicos, enfermeras e ao avance da medicina xeral, hoxe en día non é unha enfermedade tan terrible como se ve nas películas. Nas películas americanas, cando ve unha cousa dunha enfermedade así que tal, é unha leucemia. Pois xa non é tan así. Cando nós recibimos a noticia da leucemia, quedamos todos como pode quedar un pai. Cando pensa que se morre o seu fillo. No mesmo momento nos dixeron que esa leucemia, promielocítica aguda, era hai 15 anos ou 20 anos mortal de necesidade, porque o principal problema é que queda a sangre sin plaquetas. Para aqueles que están estudiando, sabedes que as plaquetas son esas partes da sangre que tapan, coagúlanse, tapan, evitan a pérdida da sangre. Entonces a miña filla o que perdía a sangre por todas partes, salía sangre polas venas. E de hai uns 15 anos ou así, máis ou menos, alá en China, descubriuse que o ácido retinoico, o retinol, que sirve para suavizar a piel, sirve para curar este tipo de leucemia. Entonces, cando empezan a tratar con ese tipo de... É curioso, chamabanlle conguitos ás pastillas, porque son como conguitos, así morenitas e tal, no hospital chamabanlle conguitos, porque eran así as pastillas. Ese era o medicamento milagroso. Todos contentos, temos un medicamento milagroso que cura esa leucemia. E, efectivamente, sí curou, pero ao cabo de un mes recae da enfermedade. Entonces, aí foi o pau máis duro que levamos na familia, foi cando nos dei o hematólogo, que é unha enfermedade da sangre, por iso o hematólogo é o especialista deste tipo de enfermedades de sangre, chamase hematólogo. Cando nos dei, poneros son o peor. Va a ser unha recaída. Si sale desta, lo único que queda é un trasplante de médula. Trasplante de médula. Falamos aquí, saleu desa. Xa me direi como? Envenenada, saleu desa envenenada. Porque sabedes con que a curaron despois? Xa non valía o ácido retinoico, ese que se usa para ter a piel suave, en cremas e tal. Curaron-na con arsénico. O arsénico é un veneno. Bueno, pois ela tuvo que ser curada con arsénico. É dicir, quedou chea de veneno, por así decir. Ben, dicíase aquí que éramos o primeiro país en donantes, excepto en médulas. En médula non somos nin o primeiro, nin o segundo, nin o terceiro, nin moito máis. Parece ser que somos moi valientes cando estamos mortos, donamos o que sea. Pero que é donar en vida, aí xa... en vida... non sei. Ben, pois vou explicar un poquinho en que consiste despois se gusta a historia, se vos gusta a historia da enfermedade, das curacións, pero vamos explicar un poquinho en que consiste o ser donante de médula para que faledes na casa, para que pensedes e para que sabedes que hoxe en día non é nin máis nem menos que sacarse un tubito de sangre, como cando un fai facer un análisis, nada máis. Eso é para ser donante. Despois, para donar médula, hai que facer algo máis, pero pouco máis. A médula, cando eu pregunto que é eso de trasplante de médula, dinme, un pensa na médula espinal. Di, sacamos a médula entre as vértebras, sacamos a médula. Non. Cando se fala de médula, fálase de células nai. Células nai son, por así decir, un estado das que nace algo. Bueno, pois estamos falando das células nai da sangre. Son as células que o noso corpo ten para producir sangre. E onde se produce eso? Prodúcese, esas células onde están? Están no interior dos osos. Non é a médula espinal, é a médula que hai nun oso, dentro dun oso. Dentro dun oso. E onde se extraen? Extraense dos osos, sobre todo os osos planos. Os osos son redondos, excepto en algún sitio que son planos. O esternón, un oso plano. E temos aquí no coxis outro oso plano. Pois daí, fundamentalmente, é onde se extrae esa médula. Antiguamente, para extraer a médula de aí, facíase como se fai un análisis de médula,
que a primeira vez que o fixo, que o veo a miña filla, casi morre do susto, aparte de estar morrendo pola enfermedad, casi morre do susto cando a tumban nunha camilla e ven un taladro así cara a ela, un taladro, tal como sona a palabra, taladro, e a furan por aquí con unha agulla que absorben, que parece dicir que lle arrancaban a alma para absorberlle médula para analizala. Esa é a médula que se trasplanta. Quen se fai durante deso? Non teñen que facer iso. Pois non hai que facer iso. Despois tamén esta é a médula do coxis, ela é máis é mellor, pero bueno, vamos a ver, vamos a ver como se fai hoxe en día. Hoxe en día, para ser donante de médula, sacanche un tubito de sangre máis pequeno que do cando se vai facer un análisis de sangre. Sacan un tubiño e ese tubiño queda, analizan e queda nun banco. Analizan coas características. Cando haxa un enfermo de leucemia ou de alguna outra enfermedade hepática, hematológica, que necesita trasplante de médula, co análisis de sangre do enfermo compárase co análisis de sangre de cada un deses tubiños. Se hai unha compatibilidade moi grande, ten que ser máis dun 90%, senón non vale, depois explicamos por qué. Ese tubiño avísase, se coincide con un tubiño deses, avísase. Imagínate que son eu, o donante, e din, avísanme, olles, mira, que posiblemente teñas que donarlle sangre, teñas que donar médula. Vou ao hospital, poñen unhas inyeccións, e esas células, esa médula que temos nos osos, empeza a producir células nais en gran cantidad, tal que pasan á sangre. E despois o que me fan é unha aféresis. É dicir, é como se fora a dar sangre. Quítanme sangre, por un lado, quítanme sangre, pasa por unha máquina, chupa esa máquina esas células nai, e por outro lado volve a sangre para min. Non dou nin sangre. Non perdo nada, simplemente me están quitando esas células nai. E esas células nai son as que despois lle poñen ao paciente. É dicir, ser donante de médula hoxe en día é como dar sangre. Nada máis. Para que vedes o fácil que é. Sendo o máis fácil de todo, é no que menos somos. Eso, quero vos concienciar a iso. Preguntaba de onde viña o fígado de Dolores, que non o sabe, eu si sei onde veo a médula da miña filla, veo de Alemania. Veo de Alemania. Os primeiros en poder dar médula ante unha enfermedade así son os irmáns. Os irmáns é moi posible non, é posible, eu teño dúas fillas, a irmán non era compatible con ela. Os pais tampouco, os pais, se a irmán fora compatible, esa era a mellor médula que podría ter. Logo, se a dos pais, nun 50%, e a partir de aí xa vale calquera persona, nin primo, nin nada. Por iso decir, médula para fulanito, é mentira. Eu non podo ser donante de médula, porque cando se enfermou a miña filla, eu quero donar médula para ella, os amigos todos. Eu quero donar médula para ella, eu quero donar médula para ella. Non se pode donar médula para ella. Ti donas médula para todos. Cantos máis donantes haxa, máis posibilidades hai de que teña unha médula. Nós, por exemplo, cando se diagnosticou a recaída, que foi en finales de agosto, a nosa hasta noviembre ou diciembre non encontraron médula. Nós vivíamos, en principio tiña que sair desa. O famoso arsénico. Xa non estamos con arsénico. Xa arsénico, todos os días arsénico. Pero tiña que sair desa. Pero tamén estábamos asustados porque, concho, pasaba o tempo, a rapaza seguía vivindo, pero tiña que necesitar a médula á forza. Entón, non había. Hasta que o sistema de búsqueda de médulas que está con todo o mundo, a Fundación Carreras, que tamén está nesto, esta camiseta da Fundación Carreras, por certo, este propaganda, localiza unha médula en Alemania. E así tuvo a médula.
Así que repítomos o importante que é, porque é doar en vida. A parte do riñón, pero xa é máis complicado doar en vida do riñón, porque implica sacarlle tamén unha operación a alguén, facerlle unha operación para sacarlle un riñón, porque temos dous. Iso xa é máis arriesgado, pero donar médula non é nada. Non é nada, é como doar sangue. E cando eu fui un donante de sangue, agora non podo ser tamén por outras cousas, pero non queda satisfeito, non sei se algúns de vós, os adultos, cando ides a doar sangre, non quedades como contentos de facelo, queda un contento de facer unha cousa boa. Pois isto é algo así. É poder dar vida estando ti vivo. Porque cando estás morto xa... Entón, anímovos aos pais, anímovos aos fillos para que faledes nas casas, a doación de sangre e a doación de médula, que non ten nada máis que iso. Xa os expliquei como era, e tamén vos vou explicar algo que xa explicou que é os posibles rechazos que se producen cando hai un trasplante. Ela doa, non se derivou moito niso, pero é importante que saibades que non todos os trasplantes van a rir, porque o noso corpo ten unhas defensas para calquera cousa extraña que se mete dentro. Así nós combatimos as gripes e axudamos a combatir moitas enfermedades as nosas defensas. Bueno, pois cando ven un fígado extraño, ou un riñón extraño, ou algo extraño, o noso corpo ataca iso. Ataca-o. E quere eliminar. Por iso, os trasplantados reciben os inmunosupresores, que significa que estamos metendo unha medicación encima, están metendo unha medicación encima, que elimina as defensas. Co que aí pode pasar calquera cousa. Di ela que durante moito tempo iba ao hospital con mascarilla. Pois a miña filla sigue indo con mascarilla ao hospital. E seguirá indo. Porque está sin defensas. Están sin defensas. Por certo, a ela, o inmunosupresor fixo-lle dano. Vai utilizar o inmunosupresor. Tuvo ataque psicótico. Tomou cortisona, xa non toma. Tomou cortisona. E ela que se engorda moito porque tómase cortisona e ao largo de moito tempo cortisona engorda. Bueno, pois a miña filla deixou de tomar os inmunosupresores e só tomou cortisona, co que de 50 kilos que pasaba pasou a pesar 70. Entonces deixou a cortisona pouco a pouco e tal, porque tamén outro dos problemas que hai é o exceso de cortisona. Hai xente que está transplantada de médula que despois da cortisona, o que fai a cortisona é de quitar e desgastar os osos. E teñen que operarse agora de desgaste de cadera, de desgaste de... Bueno, máis cousas que vos vou contar, se queredes desto,